A noite, lume e veciños en procesión baixo as estrelas e a lúa. Esta imaxe vense producindo, crese, desde a época castrexa en San Martiño de Vilelos, no Sabiñao. Cada setembro, centos de veciños reúnense para facer a queima das fachas, unha tradición castrexa que se mantén inalterable desde hai milenios. A orixe da festa non a sabemos exacta. O que sí supoñemos é que ten a súa orixe nos castrexos. A festa, pois, de alguna maneira foi cristianizada, non? De aí que teñamos o peto das ánimas, pero deste xeito conviven tanto a festa pagá como a festa cristiá. Nos, o noso ritual, por chamar de alguna maneira, é ás 12 da noite encendemos as fachas, imos facendo unha procesión cara ao castro, todas en liña, e logo baixamos e creamos unha gran fogueira. Algo que fixeron os habitantes de Vilelos desde sempre, aínda que revivida desde o ano 2008 grazas á Asociación de Veciños e ás axudas institucionais da Deputación Provincial. Recuperamos a festa desde a asociación porque estaba a piques de perderse. Entonces decidimos recuperala dende a asociación. Entre a xente nova que nos daba moita pena, pois decidimos darlle importancia, porque nos parece que é algo digno de conservar. E desde entón a participación non fixo máis que aumentar. Unha festa de grande interese cultural, xa que é un dos poucos sitios de Galicia onde se conserva o folión de véspera como tal, para anunciar que van dar comezo ás festas parroquiais. O principal do folión é facer unha procesión á cima do castro queimando as fachas, que son como unhas antorchas que se fan con agucios. Despois de subir o castro, volvemos a baixar e queimamos estas, que son máis largas, son as que iluminan toda a festa. Folión do que gozan máis de 300 persoas cada edición e case unhas 40 fachas. Unha facha é como unha antorcha con agucios que se van entrelazando entre sí e fan, pois eso, como unha antorcha que despois se lle prende lume e ilumina o camiño. Algo no que están totalmente involucrados todos os veciños, desde os máis novos. A mí me parece moi ben, ademais que é unha tradición, logo, pois, gústame máis. Fun desde poucos anos, desde os 3 ou así, viñen aquí. E ti faz a facha? Sí, teño ali. E como se fai? Con agucios. Cordóns atanse e creas as fachas. É que estes veciños o toman desde sempre moi en serio. Ai, pois collín os agucios e ateinos. É unha das máis grandes. Pois me tiño un pau por dentro para que non caera tan fácil. E ti é a primeira vez que ves? Non, eu veño de toda a vida, que vivo aquí en Vilelos. De toda a vida son moitísimos anos, verdad? Non, 11. Outros, algún tempiño máis. Sempre foi isto así. Sempre hai un castro aí arriba, que ando sobre as fachas. Sempre foi así. Esta é unha maravilla isto. Sí. Mañá é pasado a festa e a víspera da festa sempre foi isto. Pois, eu teño 68 anos, desde o primeiro ano que nacín. Así que isto foi así sempre. Pero ademais do lume, a gastronomía tamén ten a súa importancia nesta noite. Pois, temos un montón de bacon, sobre 20 kilos, desde panceta, e despois un montón de empanadas feitas, de encargo, de iscos, atún, de todo un pouco. E todo acabase? Sí, aquí liquidan todo, mira, non damos abasto para facer agora mesmo. É un momento álgido que non damos. E somos testemunhas de que tivo moito, moito éxito. Está moi boa, Sí, sí, e digo xo de verdad. Pero, quen está boa? A panceta ou ti? No. Vamos probar a panceta. Vímolo na rede, vimos de foi sair de traballar desde Vigo, collimos a furgo, aparcamos aí abaixo, e xa estamos. Mal plan, ¿no? Bueno, esto es maravilloso. Y a ver ahora la subida y tal, tenemos muchas ganas. Años que queríamos vivir por trabajos, pues no. Son nuestras tradiciones, son nuestra cultura. Hay que trabajar para que se sigan haciendo. Y de seguro que así lo harán.